Ainda que son 4 que traen o maio, fixémolo entre moitos que chego para o reparto. Non é moito, mas é do arribo, se non hai maior, hai 12 sofridos. Tiren castañas en Santa Mariña, que esas pintaremos con mel e fariña. Tiren maiolas, amigos da bola, tiren moitas que saben moi ben. Para as generacións están en Pedaredo, que reparte sarriseos e flores aito. Tiren castañas e non trero das penas, que queremos ir pronto a bailar coas penas. Amigos da Marina, tiren o diñeiro, se nos conformamos con quen é o terreiro. Aos de San Pedro tan preto do mar, pedimos sardiñas e xuros con pan. Castañas pedimos aos de Ventosela, un saco 2 para facer coa festa. Ao de Isabela pedimos moedas para ir pagando o bus que nos trouxa a redondela. E debimos pedir aos de Porto Cabello que sexas generosas e enchean o sombreiro. Tiren castañas, nenos de San Paio, que se noten ben que estamos nun maio. Deanos algo, nenos de Quintela, non se xa estacaños e soltar de a pela. Queremos que nos inviten os alumnos de Cerdeiras a que ir por aí cunha escola moi festeira. E para rematar, esquezamos o concello, que sexas generoso e